Queres saber o número das pezas dunha roda dun carro? Sí. Ben. Eixe. Mille. E liadoira. E lamia. Vale? Sobreleva aquí unha cuña, esta. Chámase a rella. Rella. Eixe. Mille. Liadoira. E lamia. Ten un nombre tamén, Torno. É de un pau. Fuerte. Carballo. Freixo. De algún pau. Tes falta de freixo, teño escudo. Este eixe, isto é de eucalipto, é un eixe xa de mediocre. Normalmente os eixes eran de nogal. Isto non é de nogal. Unha vez facíame falta a min a culata dunha escopeta que me rompera. E había un carro que estaba así como este, a Lanleiro. E fui alá para comprarle o carro e non o venderon. E venderon o eixe, pero tuviñe que poñer outro eixe. Puxen un eixe de eucalipto, claro. Pero tuviñe que poñer outro eixe. E despois ao poñerlle outro eixe, marchei co eixe de nogal. Isto non sei se é o xostillo ou así lle chamaban para meterlle como manlla aí para apretar a roda o eixe. Este sí. Ese sí non sei o tampouco. Estas son as cambas. Non, son as liadoiras. Estas son as cambas. E o do Este é medio? unha camba. O camba este é un minle. É un minde. Un minle. E estes son os tacos que leva por fora da roda cando vai gastada. O Cando vai taqueado. gastada, porque antes isto chega aquí. Chega aí, pero vai E a gastada. roda nova. Este como se chama? O ferro. Cá. O ferro. Este. Sí. Isto chamanlle... Eu sei, se te digo a ver se te acordar. Eu sei, pero non me acordo. Acordo a lamia. A lamia, coño. É isto? Eses son os cabos. Non. Pujas. Pujas. Pujas.